Moi bo día a todos e a todas. Vamos a dar comenzo á convocatoria deste pleno extraordinario para a aprobación inicial do orzamento da Diputación Provincial de Pontevedra para o exercicio 2026. Ten a palabra o voceiro do Grupo Provincial do Partido Popular e deputado Jorge Cubela. Moi bo día, presidente, moi bo día, compañeiros de goberno, moi bo día, compañeiros da oposición. Comprácenos presentar por terceiro ano consecutivo, en tempo e forma, os orzamentos desta Casa para a súa aprobación inicial, que novamente, como consecuencia da estabilidade e rigorosidade que caracteriza o goberno de Luís López, poidan entrar en vigor o 1 de xaneiro. Un orzamento récord, 238 millóns de euros, que por terceiro ano consecutivo volve a poñer aos concellos, aos 61, non a 2 nin a 59, a todos, porque todos somos a Diputación no centro das nosas políticas, aos que destinamos 1/3 dos recursos, ou que é o mesmo, un de cada 3 euros para os concellos. Unhas contas que apuntalan a provincia do deporte, que suben a aposta por un turismo sustentable, que manteñen o apoio á veciñanza e ao asociacionismo, que volven a aumentar os investimentos na rede de estradas provinciais, e que prestan unha especial atención ao benestar social, á cultura e á xuventude. Sin máis preámbulo, detallamos os eixos máis destacados do documento. Apoio aos concellos. O financiamento dos concellos, novamente, volve a destinarse 1 de cada 3 euros a apoiar os investimentos, as iniciativas, a creación de emprego ou o pago de facturas por parte dos concellos da provincia. 3 tarefas que a día de hoxe poden ser extremadamente difíciles para algúns. Somos o aliado máis próximo da administración máis próxima e nada nos desvía daquilo que xustifica a propia existencia dos gobernos provinciais. A atención aos pequenos e medianos municipios, que en Pontevedra son 59 de 61. Serán eles, os de menos de 50.000 habitantes, os que se beneficien dunha inxección sin precedentes de 128 millóns de euros presentada ante os alcaldes, apreciada por eles e canalizada a través do Plan Máis Provincia, que logo de financiar 790 actuacións en 2 anos e contratar case 1.400 persoas, alcanzará en 2026 a cifra inédita de 50 millóns de euros, que permitirá pedir o anticipo da liña de investimentos xa de 2027, 35 millóns de euros. Do Plan Provincia Extraordinaria, Plan Extra, o primeiro plan extraordinario do que se benefician a todos estes concellos, que se reeditará con 35 millóns de euros para subvencionar grandes actuacións estratégicas. E a terceira edición dun plan que creamos e que nos identifica, o de infraestructuras deportivas, cos 8 millóns de euros de 2026. Teremos destinado 20 millóns de euros para a renovación dos equipamentos deportivos municipais. Evidentemente, a nosa política de apoio ao municipalismo vai máis alá. Incrementamos o orzamento do SAF en 2 anos. Emitimos 300 informes e executamos 140 asistencias técnicas que non se poden acometer por falta de medios. Apoio ás cidades de Vigo e Pontevedra. O 96% dos municipios da provincia apenas teñen outro modelo de financiamento que o da Diputación. Non é o caso das cidades, que dispoñen de convenios bilaterais, asignacións non sometidas a concorrencia competitiva ou proxectos de iniciativa propia da Diputación. Por dicilo todo, ata se benefician do efecto capitalidade que ten a Diputación en Vigo e, sobre todo, en Pontevedra, entre a actividade das sedes e a organización de eventos. Con todo, en só 2 anos demostramos que se pode atender ás pequenas realidades do territorio sen descuidar as grandes. En Vigo, que ten 100 millóns de euros máis de orzamento que toda a provincia xunta, está Balaídos, que non estaría nin nas quinielas do Mundial 2030 de non ser polos 13,3 millóns de euros que está inxectando na nova grada de gol, a metade dos cales se consignan este ano no orzamento. O barrio vigués de Teis aínda estaría agardando polas novas da súa nova piscina de non ser polos 5 millóns de euros, o 70% do total que achegamos á obra, cando o Concello queira activala coa asinatura do convenio. O Cine Fraga, que xa ten visitas guiadas esgotadas ata abril, aínda estaría agardando por alguén que reabrir as súas portas de non ser polos 4,5 millóns de euros que achegamos para a súa compra,
1,2 millóns nestas contas de 2026. E así, con máis de 20 millóns de euros entre actuacións, axudas a colectivos e apoio a eventos. En Pontevedra, cuxo orzamento supera os 4 concellos seguintes en tamaño, os 1,7 millóns de euros investidos no regreso da Bienal máis os 216.000 reservados este ano para preparar xa a de 2027. Non figuran no convenio, pero son investimento nunha Pontevedra cultural. Os 8 millóns de euros reservados neste orzamento para o museo, xunto co proxecto para o novo centro logístico, son investimento para os pontevedreses. Os 100.000 euros para o triatlón, os 300.000 euros previstos para os feroz, son igualmente mostra da nosa colaboración activa co Concello de Pontevedra. Os 7 millóns de euros reservados para Santa Clara non son para outro lugar que non sexa Pontevedra. O maior investimento da historia en Príncipe Felipe, 3,6 millóns de euros, máis os 1,4 na reforma do pabillón deportivo, son para Pontevedra. Por tanto, non existe ningún argumento numérico que comprometa a aposta da Diputación nas dúas grandes cidades da provincia. A provincia do deporte. En 2023, o novo goberno propúxose converter a Pontevedra na provincia do deporte e seguimos actuando a todos os niveis, cunha partida de 8,6 millóns de euros, unha suba do 35%. Actuacións en instalacións, como lles dixen, logo de inxetar 20 millóns de euros na modernización de infraestructuras municipais. En 2026 crearase o Plan de Equipamentos Provincia do Deporte para axudar as instalacións que son de titularidade dos clubs, asociacións ou entidades. Actuamos en dotacións. Tras unha primeira edición, triplicaremos as axudas destinadas á compra de vehículos para clubs. Actuamos cos deportistas. Axudamos aos 400 considerados de alto nivel, a provincia co maior número de Galicia, así como 700 clubs. Actuamos coa canteira, cun proxecto, o noso club, que nutre as federacións con 1.400 rapaces inscritos xa en 9 disciplinas. Actuamos a nivel académico, cunha cátedra do deporte, recén activada coa Universidade de Vigo. Actuamos a nivel de turismo deportivo, con axudas a concellos para organizar eventos deportivos con repercusión turística. E actuamos a nivel de eventos, apoiando máis de 500, como la Vuelta, os partidos internacionais absolutos, campeonatos do mundo en diferentes disciplinas, e creando unha oficina pioneira de atracción de grandes eventos, a Rías Baixas Sport Commission. En materia de turismo, tamén en 2023, quixemos facer unha aposta pola nosa gran marca do territorio, a pegada que conecta todos os concellos e nos catapulta por todo o mundo, Rías Baixas. Un servicio de turismo que contará no 2026 cun 17% máis de fondos, 7 millóns de euros, cos que se busca un turismo máis internacional, buscar un turismo de máis calidade, buscar un turismo máis equilibrado, daí a nosa pioneira campaña Cando Volves, a primeira da historia da provincia que non amosa o mar e gañadora de premios internacionais en Sudáfrica, Estados Unidos ou Cannes. E incluímos novas liñas para concellos como unha suba de ata o 47% para financiar os Rías Baixas Fest, entre outros o Portamérica, o Atlantic Fest, o Son Rías, o Sinsal ou Revenidas. En materia de acción comunitaria, reforzamos tamén a nosa aposta política cara a atención aos colectivos, completamente esquecidos polo bipartito, cunha partida que incrementa nun 20% as axudas a asociacións veciñais e comunidades de augas. Nunha provincia que se construe en común e o paso do tempo deunos a razón. Os colectivos veciñais son imprescindibles para a cohesión social e ambiental do territorio. Desde o inicio do mandato levamos atendidos a case 800 colectivos veciñais, asociacións de mulleres rurais con axudas de ata 10.000 euros. Contribuímos a través do Maisacua e do Novacua a que as comunidades de augas regularicen as súas traídas, así como o financiamento de decenas de proxectos para mellorar os sistemas de abastecementos que promoven estas comunidades. Fomos recoñecidos cunha axuda do Goberno Central polo Plan Maisacua. Estamos divulgando as comunidades enerxéticas nos concellos a través das oficinas de transformación comunitaria, de xeito que se coñeza este novo instrumento para rebaixar a factura enerxética. En materia de xuventude e reto demográfico, o Servicio de Xuventude e Reto Demográfico contará cun 13% máis para reforzar medidas de conexión co noso rural, a saúde mental ou as actividades sociais da nosa mocidade. O Servicio de Cultura dotarémolo dun 15% máis de orzamento para atendela en todas as súas vertentes, a popular e a de vanguarda, dende o éxito da Bienal e as xestións para atraer ao museo en 2026 a derradeira lección do mestre de Castelao.
En materia de benestar social, que contará o vindeiro ano cun orzamento de 7,6 millóns de euros, un 15% máis que o ano anterior, para darlle un pulso sin precedentes para a cidade de Príncipe Felipe. En materia de infraestructuras, a partida medra nun 56% ata chegarse aos 40 millóns de euros. Resérvanse 100.000 euros para redactar o proxecto da vía verde entre Redondela e Pontevedra e inovaránse con novas liñas como o Conecta Rural para atender a 3 concellos de reto demográfico. E, para pechar, remato xa incidindo en que un goberno que está, un goberno que fai e un goberno que conta pode presentar as mellores contas da Diputación de Pontevedra na súa historia. Gracias, presidente. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera por parte do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Ben, o señor Cubela esmerouse aí en intentar facer unha loa dos orzamentos, pois vamos a analizalos, que me parece que exactamente non é o que nos quixo vender. Ben, primeiro en contexto. Estamos ante os terceiros orzamentos deste mandato. Vai haber 4, sei que estamos no penúltimo, non? E, visto, digamos, a traxectoria, pois, despois desa, chamémoslle, estabilización que tuvo o grupo de goberno, non? Creo que todos nos acordamos da presidenta Impétore, non? Que se dou despois a fuga, e despois todas as sustitucións que houve no grupo, ademais, que puderon dar unha imaxe de, pois de certa despiste do que se estaba facendo no fondo, pois agora agardo que haxa estabilización e van aflorando, pois, a que responde ou cal é a liña de traballo do PP nesta institución. Ben, lóase de que ten uns orzamentos en tempo e forma. Non coñezo Diputación que non teña os orzamentos en tempo e forma. Por que? Porque aquí todos estamos interesados en que os haxa. E, polo tanto, aínda que houbera inestabilidade ou minorías, pois iba a velos como hai en prácticamente todas as diputacións. É un pouco diferente o que pasa nun concello, nunha comunidade autónoma ou no Estado, ou bastante diferente. E tamén se gaban de que é o maior orzamento. Ben, quitan a segunda parte. A Diputación ingresa moi pouquiño de seu e prácticamente todo é por transferencia ao Estado. Por lo tanto, sí, é o maior, afortunadamente, pero, basicamente, a razón de peso non é a xestión deste goberno, senón as transferencias do Estado. Ben, dito isto, vamos a pergeñar exactamente que é o que está a pasar con esta Diputación, non? Porque aquí o que nos dixo, misturando contas do 25 co 26 e demais, nos saca unha ensalada que é un pouco difícil. Vamos a analizar os presupostos. Presupostos, como dicía, orzamentos en galego, pero digo presupostos porque, como dicía un moi veterano interventor, dicía, son presupostos, son supostos previos. O que aparece nos orzamentos, pode ser ou pode non ser, pero si manifestan unha liña e unha vontade política. E vamos a analizar esa liña e esa vontade política. A primeira cuestión que destaca sobre todas, ou non é tal, que é unha sumisión absoluta á Xunta, creo que perxudicial para esta casa. Nos mandatos anteriores transferíronse a Escola de Canteiros e a finca de Lourizán de Montero Ríos e abríronse camiños, por enésima vez, de transferir Príncipe Felipe e tamén fíxose a transferencia da ponte de Ponte Arnelas. Pois que eu sepa, non hai absolutamente nada. E seguimos co ridículo de que a ponte de Catoira sexa a metade da Diputación de Pontevedra e a outra metade da Diputación da Coruña. Por exemplo, e hai bastantes máis estradas que había por aí toda unha serie delas para negociar. Que eu sepa, non se fixo nada. Nas transferencias, tamén, Príncipe Felipe, francamente, iso non é unha competencia de Diputación, poñámonos como nos poñamos. Ahora que ustedes teñen tan boa relación coa Xunta, pois creo que era unha boa oportunidade para plantexar seriamente a transferencia. Ao fin e ao cabo, como se xestiona ali, as normas que se fan, etc., son da Xunta.
competencia en servicios sociais especializados son da Xunta. Resulta que a Diputación o está xestionando, cousa que é un erro. Ou, por non falar, aunque xa falou do Cine Fraga, verdad, que o anuncia a Rueda como promesa electoral, e a Diputación vai a correr a digamos, complementarlle ou meter os cartos para que a Xunta poida facelo, ou mesmo o revitaliza, verdad? Como Sogama ten unha xenreira, o revitaliza non naceu contra a Sogama, ten unha xenreira absoluta, todo o que non fagan eles, pois se cargan o revitaliza por orden de Sogama, deixando os concellos en precario. En segundo lugar, fixeron unha labor de demolición, están facendo unha labor de demolición que, francamente, en áreas que non entendemos e que non sei, algún día o explicarán, escapan das explicacións, fan propaganda, autobombo, demais e demais. Mire, o peso relativo no orzamento das seguintes partidas, digo o que pasou. Por exemplo, igualdade, baixou un 36%, o peso relativo no orzamento. Normalización lingüística ou servicios lingüísticos ou linguas, baixou un 24%. O revitaliza, baixou un 62%. Con respecto ao que había na época de Louzán, en este caso. Parece que tamén queren demoler o que fixeron tal. E en seguranza viaria agora baixou un 93%. O peso relativo deso tal. Co que temos a provincia, que é unha provincia con bastante inseguridade viaria e tal. E, en concreto, xa que fixo referencia, con respecto ás transferencias ao Concello de Pontevedra, baixaron máis dun 40%. Baixaron máis as transferencias ao Concello de Pontevedra. Pode misturar o que queira, pode meter as obras aquí no Pazo tamén en actuacións en Pontevedra. Ben, con respecto o organismo estrela desta Diputación, digo, porque é un museo, porque é o museo máis importante de Galiza con distancia, pois mire, a participación no gasto global desta casa pasou de 5,45% a 3,40%, o sea, unha baixada casi do 40%. Collo orzamento do 23, co orzamento desto, Mirio, e verá este peso. Bueno, igual iso ten a súa lógica, porque se non son capaces de sacar en tempo e forma ao concurso do restaurante, está pechada por non ter sacado o concurso antes, non? Ou tuveron a dirección, pois, ano e medio en situación manifestamente ilegal, pois tampouco son capaces. Como, bueno, con respecto ao museo, había 24 millóns que se perderon por non facer nada. Señor Presidente, eu comprendo que a súa coincidencia ca presidencia da Diputación, coa presidencia do PP provincial, pois é unha situación que crea o seu conflito. Moitas veces me parece que se vai máis pola estrutura, por reforzar a estrutura provincial do PP que pola Diputación. Creo que todas esas actuacións que está tendo, reuníndose con usted ou algúns diputados, repartindo o cheque ou vendendo o cheque para unha traia de aguas ou por outras cousas, francamente, a veces cos concelleiros da oposición, sin levar os do goberno, etc., francamente, son prácticas que creímos que desapareceran. Desapareceron hai anos, pero resulta que volve a velas. E xa por último, creo que me dá tempo nesta intervención, xa por último, resulta que convenios para urbanizar viais provinciais. O sea, se urbanizar é unha competencia municipal. O sea, que é favorecer directamente a concellos do Partido Popular ou de outros partidos é que se lle fai. Bueno, pois posiblemente se falte algún, pero no ano 24 e no ano 25 asignaron 14 convenios para este fin, para urbanizar e demais. En algúns concellos incluso 2, en 2 estradas distintas. Bueno,
Pois sabe cantos foron para concellos do Partido Popular? Dos 14. 13. E para concellos que non eran do Partido Popular, un, que viña de atrás, por outro lado. Eso é como están xestionando as estradas provinciais. Iso é como están xestionando. Digo, os de urbanizacións, a outras actuacións que tuveron que facer, porque se foi unha estrada abaixo, porque tal, eso, pois, repartirnos onde foi necesario. Digo de urbanizacións, beneficio directo, non millora, pois, urbana ou rural dos concellos. O sea, que están utilizando a Diputación para beneficio directo das súas, onde teñen o goberno a través das estradas provinciais e de alguna outra cousiña, e onde non teñen, pois, a través das asociacións e das subvencións. Isto é o que está a suceder. Hai cousas que están facendo, mantiveron, están facendo ben, que no seu momento, pois, as votamos a favor, pero con respecto á dinámica xeral, o que está reflectido nestes presupostos, nestes orzamentos. Vaya rematando, por favor. Sí, o outro pasouse máis, pero sí. Pasouse 16 segundos. Ben, grazas. Ten a palabra a voceira do Grupo Provincial Socialista, Ana Laura Iglesias González. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Recentemente, o señor presidente, ante os medios de comunicación, presentou estes orzamentos calificándoos como os máis altos da historia da Deputación. E temos que decir que non lle falta razón, pero que se esquece sempre de decir, tanto o señor presidente como o resto deste goberno, é que iso é precisamente posible gracias a que un ano máis vense incrementadas de xeito moi importante as achegas que o Estado fai aos municipios e as deputacións. Gracias ao bo facer do goberno do Estado, do goberno de Pedro Sánchez, vostedes van poder xestionar o maior orzamento da historia desta deputación. Outra cousa moi distinta é ver de que xeito van vostedes a gastar estes cartos. Un orzamento de máis de 238 millóns de euros aos que haberá que sumar as achegas extraordinarias que ao longo do ano o goberno do malvado Pedro Sánchez lles faga a esta deputación, unha vez que se liquiden definitivamente os impostos correspondentes, e que temos que recordarlles que o ano pasado supuseron unha contribución extraordinaria que alcanzou os 45 millóns de euros. Menos mal que o señor Feijóo leva anos prognosticando a catástrofe e a debacle económica do país. Pero entrando xa en materia, a verdade é que xa non sabemos nin por onde comenzar. É tan importante ou máis ter recursos como saber gastalos e gastalos ben. E vostedes teñen unha execución orzamentaria certamente ridícula. E non o digo eu, que tamén, senón o propio informe da intervención que resalta que o ano pasado vostedes en todo o ano únicamente foron que de executar un ridículo 44% do total dos orzamentos. É dicir, vostedes deixaron sen executar máis da metade do orzamento provincial, dos recursos que deberían ir destinados aos concellos e ás pontevedresas e aos pontevedreses. E o resultado de todo isto é que teñen unha liquidez próxima ao 500%, o que provoca que os remanentes pola súa ineficacia aumenten ano a ano, chegando ao ano pasado aos 300 millóns de euros. E se nos poñemos a analizar cada unha das áreas de gasto, moitas chaman a atención. En benestar social eliminan moitos dos programas de atención tan importantes postos en marcha polo anterior goberno, aparte de destinar porcentualmente menos recursos co goberno anterior. A área de igualdade é unha auténtica vergoña. Vostedes siguen a minorar o gasto nunha área que debería ser trascendental e de vital importancia. Pero un ano máis, como digo, quedan vostedes retratados. Co anterior goberno progresista se adicaba a igualdade e a loita contra a violencia machista case o 1,20% do orzamento total desta deputación. Vostedes apenas o 0,88%. Inda menos se o comparamos co orzamento deste ano 2025. Pero imos por partidas e a cousa empeora. A partida de proxectos de promoción da igualdade, nos lle dedicábamos case 1 millón de euros. Vostedes, 675.000. As subvencións ás entidades sen fin de lucro que fomentan a igualdade e a loita contra as violencias machistas, nos lle dedicábamos case 350.000 euros. Vostedes apenas chegan aos 300.000.
Os premios ao traballo fin de grado e fin de máster con perspectiva de xénero fai 2 anos arrincaronlle o nome de Sofía Novoa Ortiz. Este ano directamente os eliminan. 0 euros. E o colofón sae que a partida destinada aos actos de condena da violencia machista este ano directamente desaparece. Teñen a desvergoña de eliminar a única partida orzamentaria de condena da violencia machista. Gustaríame saber que pensan as deputadas do Partido Popular destes datos que acabo de dar. Pero pasamos ao Museo Provincial e aquí xa abrimos outro melón. Se nos dedicábamos o 5,45% do orzamento, o señor Domínguez considera que co 3,4% xa lle é máis que suficiente. E á vista da súa xestión nestes 2 últimos anos, entendemos que así o pense, despois de amosar a súa incapacidade para xestionar esta área, que culmina este ano coa perda de 3 millóns de euros de fondos europeos conseguidos polo anterior goberno e que non foi quen de executar. E xa non falemos de que a única partida de todo o orzamento que leva o nome de Santa Clara ten unha dotación económica de, agárrense, 1 euro. Iso é o que vostedes pensan adicarlle ao convento de Santa Clara. Pero seguimos para bingo, e este ano lles pareceu unha grandísima idea regalarlle 4,5 millóns de euros a un banco para que a Xunta de Galicia se fixera co Cine Fraga. Algo do que paradoxicamente inda presumen vostedes, regalarlle os cartos da provincia para engordar os beneficios dunha entidade bancaria, en lugar de apoiar as demandas das viguesas e dos vigueses, e nomeadamente do alcalde de Vigo, que levaba anos traballando para que a banca cedese á cidade de Vigo este cine-teatro, unha débeda histórica con esta cidade. E como isto lles parecía pouco, fai nada anunciaban que ainda ian destinar 9,4 millóns de euros para finalizar as obras deste teatro, pero tamén partidas neste orzamento non se atopa, 0 euros. Iso sí, hai unha área que aumentan considerablemente, que é a de infraestructuras. E, por suposto, que estamos de acordo con que se destinen recursos a esta área. O problema é que vostedes non nos gastan. O ano pasado, dos máis de 18,5 millóns de euros que consignaron a Seguridade Viaria, somente gastaron 10. Os 8,5 millóns foron para remanentes. Pero é que dos 23 millóns de euros para investimentos en estradas provinciais, únicamente executaron 5. Os 18 millóns de euros, nada de nada. Esta é a súa forma de xestionar. O que é traballar, vese ben que lles gusta ben pouco. E xa o colofón da desfachatez o atopamos no capítulo 1, no que este ano vólvense a superar. Primeiro, non atopamos explicación a súa alerxia repentina ás xefaturas de servizo, xa que pretenden crear 4 prazas de técnico medio a 2 nos servizos de emprego, cultura, deportes e contratación para, unha vez que se xubilen as persoas que ostentan distas xefaturas, amortizar esas prazas que tamén son de técnico. Un sinsentido. Sen mencionar, por certo, que teñen unha xefatura tan relevante sen cubrir como é a da asesoría xurídica, un posto trascendental para esta Deputación a que tampouco llevemos moitas ganas de cubrir. Debe ser porque prefiren seguir externalizando este servizo e así poder contratar a varios abogados, entre os que se atopa o señor Juan Carlos Abeijón, destacado militante do Partido Popular de Pontevedra. Pero a guinda do pastel é a que fan cunha praza de técnica de administración do Servizo de Turismo. Vostedes pretenden coller esta praza, que está ocupada actualmente por a persoa que é a súa coordinadora de réxime interno no seu gabinete, e trasladala ao Servizo de Asistencia aos Municipios e reconvertela en adxunta á xefatura. Pero o que non di no seu informe é que esta praza pasaría de ser de nivel 25 a nivel 27, o que lle suporía un incremento retributivo a esta persoa de máis de 6.000 euros. Agora entendemos a carencia da xustificación deste cambio na súa proposta, xa que non hai motivación administrativa que sustente esta subida salarial pola porta de atrás dunha funcionaria que traballa no seu gabinete. Trátase dun escándalo mayúsculo, sobre todo se temos en conta que fai poucos meses vostedes mesmos xustificaban a creación
da praza de directora de turismo ante a gran cantidade de traballo que existía nese servizo. E agora déixanos en un posto tan necesario como é unha técnica de administración posto a 2. Como se nota que xa vostedes mesmos vense fora desta deputación dentro de 2 anos para verse na necesidade de blindar o posto da súa coordinadora de réxime interno. Moitas gracias. Ten a palabra o deputado Jorge Cubela. Moi ben. A verdade é que estaba expectante ante as intervencións da oposición e penso que podían dicir moitas cousas e non dixeron ningunha clara nin concreta. E máis, até eu esperaba un maior esforzo na defensa de maiores convenios e financiación para as cidades e nin iso foron capaces. Non foron capaces nin dende o Partido Socialista de defender nin de anunciar que foron presentadas unhas cuantas enmendas a última hora para traer a este pleno. Por certo, xa lle anuncio que as imos a rexeitar. Preto de 5 millóns de euros para que saiban os alcaldes de Gondomar e de Redondela que son diputados provinciais na que non se integra nin se solicita en ningunha delas que se aumenten partidas específicas para os concellos como, por exemplo, o Plan Máis Provincia, que se reparte entre 59 municipios para este ano unha cantidade histórica de 50 millóns de euros. Só piden para, maioritariamente, o Goberno Municipal de Vigo poida facer cun cheque en branco o que queira. Miren, señor Mosquera, vostede gobernou aquí 8 anos. A pena é que se dea conta do que puido facer nesos 8 anos agora que o Bloque volveu á oposición por mandato dos veciños. Nós somos un único partido de goberno e traballamos de forma coordinada e conxunta. O que pasaba aquí antes, cando gobernaba o PSOE e o Bloque, é que era un bipartito. E como en cada institución que se establece un bipartito, é dicir, dúas forzas políticas distintas, e que cada unha ten que ter a súa parcela de poder e o seu orzamento. Nós, cada unha das accións que plantexamos na acción de goberno son totalmente transversais, totalmente unidas, coordinadas e, polo tanto, reflectidas no orzamento da Diputación. Nós non vimos a desmontar nada. Vostedes apostaron por un plan que era o Plan Revitaliza, que non foi un plan exitoso como a todos lles hubiera gustado. Que é o que está facendo o actual goberno da Diputación? Pois dentro de accións concretas en colaboración directa cos concellos, apoiamos a través do Plan Máis Provincia, con liña específica para que o poidan facer, ou do Plan Extra, como fixo o Concello de Tomiño ou de Meaño, para apostar, en vez de facer unha infraestructura, apostar por novos modelos de lixo. O que sí que non é o modelo do Partido Popular en ningunha administración, e vemos que o é o do Bloque, é o modelo da xestión do lixo e das tasas que o Bloque nos 3 concellos do Morrazo, que leva gobernando máis de 10 anos en cada un deles, vai a cascarlle ás veciñas, aos veciños e aos negocios da comarca do Morrazo para o exercicio 2026. Un auténtico dislate. Por lo tanto, non teño moito máis que comentarlle, porque a verdade é que con Pontevedra non fixo moitos máis esforzos. Falou, eso sí, das estradas provinciais, que o ano pasado houve moitos convenios para concellos do PP. Home, Deus quixera que non se puderan firmar convenios con administracións municipais gobernadas polo PP. O que sí que non fixo o goberno de Luís López nin do Partido Popular cando chegou á presidencia da Diputación foi o que fixeron vostedes. Chantajear, eliminar e cancelar e suprimir convenios con 8 concellos que estaban con proxectos aprobados, con orzamento aprobado e en moitos casos adxudicados por ser gobernos municipais do Partido Popular. Ou é que vostedes non firmaron convenios cos concellos de Barro ou de Tomiño, no caso de Tomiño ata 3 convenios nun mandato, no caso de Barro gobernado polo Bloque ata 3 convenios nun mandato. Ou imos a falar, por exemplo, dos esforzos que neste caso tratou de manter durante 8 anos o Partido Socialista no financiamento aos concellos. O maior financiamento que tuveron os municipios da provincia de Pontevedra en democracia, e houve gobernos políticos de distinta cor política, é este.
o de Luís López, que no ano 2026 anuncia dende a Diputación que se destinarán a distintos plans 128 millóns de euros para os concellos da provincia de Pontevedra. Só no plan extra, 35 millóns de euros. O primeiro plan desos plans extraordinarios que redundan en todos os concellos da provincia. Non vai haber, señor Mosquera nin señora Iglesias, ningún goberno municipal que vaya a un contencioso administrativo a resolver a falta de resolución favorable ao seu plan como hubo con 5 concellos de distinta cor política co goberno bipartito a través dos plans que houbo. Por certo, todos eles con sentencias favorables. O plan de infraestructuras deportivas, 8 millóns de euros que se suman a esos 50 millóns de euros para todos e cada un dos concellos. Só neste ano que presentan ao terceiro orzamento da Diputación, señora Iglesias, enmendas, non aparece, como sempre fixo o Partido Popular na oposición, a solicitude de incrementar o plan concellos, agora plan máis provincia. Esa é a diferencia, que vostedes agora non teñen que pedir máis cartos para os concellos porque o goberno do Partido Popular, presidido por un exalcalde como Luís López, si entende, si se pon na posición de municipalista e resolve con máis financiación para os municipios. O último ano que vostedes gobernaron esta casa, dotaron o orzamento do plan... Nada que desmontara. Unha aclaración. Non presentamos enmendas, non porque si vostedes nin tan siquera chaman para comentar nada dos orzamentos ni dos plans, cousa que nós si facíamos, pois evidentemente está claro que van votar en contra e non queremos eternizar os plenos nin máis. Señor Cubela e señores do PP, a mí pareceme ben que enganchen, cada un engancha no que parece ben, pero as taxas que subeu o Concello de Sanxenxo son superiores ás do Morrazo. Sí. Bueno, claro, xa lle gustaría, o sea, toparon aí, mandaron as súas huéspedes a montar unha bronca a Cangas, verdad? O PP, un partido de orden e de institución, verdad? Montando, agredindo a alcaldesas e demais que parecen prácticas das que nos acusan a nós habitualmente, supoñendo que ustedes non o van a facer. Se nos acusan, pois resulta que non será. Ben, mire, señor presidente, cando salí nunha comparecencia de prensa dicindo que si quería que en Pontevedra se movera algo, en Pontevedra, digamos, no museo, se movera algo neste mandato que tiña que cambiar de responsável, fíxeno convencido de que usted quería que eso se fixera e que había quen estaba ocupado en 50.000 cousas e mostraba unha incapacidade absoluta de facelo. Tomaron moi a mal, pero como repetín no pleno pasado, el diablo sabe por diablo, pero sabe máis por viejo. E a traza era que era. Bueno, van pasando os meses, e non hai nada, de nada. Sí, hai perdas de millóns que estuveron no orzamento, de subvencións e demais. A mí gustaría meter unha valoración obxectiva da Bienal. Pódense matar, pero me parece que po que costou, iso non foi, non resultou nada parecido. Digo, outro día aparecía unha cifra que as visitas a San Domingos, as reunións de San Domingos, pois eran superiores ao da Bienal. Non se contamos todo o ano. Co cual, me parece que... Pero, quixeron correxirlle a plana a supresión de Bienal que se fixo na época de Louzán, Ana Isabel,
E, bueno, pois, alá ustedes, non? Pero pareceme que datos obxectivos en man, non datos, tal, contamos todos que visitan o museo, igual van visitar a exposición de Castelao e resulta que contan como bienal. Datos medianamente serios. Me parece que os datos que teño, de logo, non avalan para nada a ese triunfalismo con respecto ao bienal. En todo caso, lanzo un reto. Se ustedes creen que a bienal vai ter moitísima xente e vai a mobilizar tanto, a próxima facana, pois, en xaneiro, febreiro a marzo. Claro. Digo porque sería bo para Pontevedra, para a provincia, que veñan visitantes fora de época, porque se cando máis visitantes hai, aproveito para ver se me collen, pois, bueno, lanzo ese reto que sería aí unha demostración desa fe que se ten nesa bienal e demais. Eu repito, dudo moitísimo. Mire, e con respecto ás transferencias, mire, pódense matar a explicar que unha cousa son as transferencias e outra cousa é o que se fai. E nas transferencias, con respecto ao Concello de Pontevedra, están, como lle chame como queira, discriminando, puteando ou como queira, pero están facendo. Xa dixemos que hai, cantos eran? 10 concellos. 10 concellos que levan máis transferencias que o Concello de Pontevedra. 10 na provincia, que levan máis transferencias que no capítulo 4 e 7 que leva o Concello de Pontevedra. Ese é un dato obxectivo que non se atreveron a negar e poden as obras en Príncipe Felipe, sí, entón a Xunta en Pontevedra, como fai Montecelo, pois fai o Concello riquísimo, non? O Concello non lle fai ninguna transferencia, bueno, as do fondo ese, pero nada máis. O sea que fagan as trampas que queiran, manipulen o que queiran, o que lle dá gana, pero a realidade e as cifras son tozudas, son absolutamente tozudas, e lle fixeron unha baixa real e indiscutible do que non que é francamente impresentable. Xa dixen no pasado pleno que, mire, entrei aquí criticando e defendendo que un Concello do PP levaba 4 veces menos que outro Concello do PP que as mesmas condicións. E vou non seguir facendo, sexa Pontevedra, ou sexa Olla, ou sexa Vilanova de Arousa, ou sexa Dozón. Dame igual. Hai que ter un mínimo de equidade que non a están tendo. Non a están tendo, ustedes o explicarán, poden retorcer o que queiran, pero a realidade é a que é. E, francamente, creo que poden correxir e hai unha serie de situacións que estamos criticando que son bastante fáciles de correxir. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra Ana Laura Iglesias, do Grupo Socialista. Bueno, moitas grazas, presidente, outra vez. Mire, señor Cubela, o primeiro que lle vou a decir é que nós, no anterior goberno bipartito, si tiñamos un goberno cohesionado, moi cohesionado. En cambio, aquí, as parcelas de poder que se disputan precisamente son entre o presidente e as vicepresidencias, a primeira e a segunda, que, por certo, unha delas tivo que fuxir, unha das vicepresidentas, que primeiro era a vicepresidenta primeira, a de Vigo, e agora pasou a ser vicepresidenta segunda. Miren, hai un dato obxectivo e innegable. O anterior goberno progresista que gobernou esta Deputación otorgou a maioría de idade aos concellos, democratizamos o reparto dos fondos públicos e acabamos con anos de caciquismo e de clientelismo e, por suposto, colocamos os concellos nunha posición de igualdade no trato con esta Deputación. Pola contra, este goberno do Partido Popular únicamente acertan cando manteñen as políticas impulsadas polo anterior goberno progresista. O Plan Concellos, e permítame seguir chamándole así, porque aparte como aparece nos seus orzamentos, Plan de Cooperación cos Concellos, supuso que ese trato igualitario para os concellos gobernase quen gobernase. O único que fixeron vostedes foi cambiarlle de nome. Miren, teñen abandonada a Senda 2030, que era, por certo, unha referencia sobresaínte co anterior goberno.
pasan o seu machetazo ideolóxico na área de igualdade. Disto tampouco vexo que lle interesase falar, porque ningunha palabra. Esta área que se tiña convertido nunha referencia en todo o Estado, con políticas transformadoras como a Escola de Igualdade María Vinials ou Mulleres en Acción Violencia Cero, que eran recoñecidas tanto polo movemento feminista como por outras moitas administracións públicas, mentre vostedes non aportan nada destacable nesta materia. A política medioambiental brilla pola súa ausencia e quedándose vostedes como modelo caduco de Sogama, prácticamente eliminando o programa Revitaliza porque claramente son os negacionistas do cambio climático. Mire, dislate sí que é, por exemplo, a subida da auga do Concello de Pollo, que lle sube o recibo case un 300%. E non, precisamente, e non, como decía, unha suba como que están, o que tivo a obrigación de facer a mancomunidade do Morrazo para pagarlle precisamente a suba do seu modelo obsoleto de Sogama. En Pollo van pasar de pagar 37 euros a 337 euros cada 2 meses. Eu entendo que isto que lle estou dicindo non lles gusta. E xa nin falar de memoria histórica. Recortan de maneira vergoñenta as partidas para financiar as accións encamiñadas a recoñecer as mulleres e os homes que sufriron a barbarie fascista. Xa nos gustaría que nos explicaran por que o fan, aínda que realmente xa todas e todos o sabemos ben. Cero políticas transformadoras de apoio ao mundo rural, nin a pesca, nin o marisqueo, nin a agricultura. En materia de turismo, carecen vostedes de discurso. Perderon a presencia igual que van a perder os fondos europeos conseguidos polo anterior goberno dos PSTDs. E falando de fondos europeos, seguen vostedes vivindo de rentas, ou mellor dito, perdendo os fondos europeos conseguidos polo noso goberno pola súa nula capacidade de xestión. Iso sí, presumen como a ninguén dos incrementos notables aos concellos. Por certo, moi lonxe aínda daqueles famosos 60 millóns de euros que tanto falaban vostedes cando estaban na oposición e que decía que lle iban a dedicar o plan concellos agora ao seu plan máis provincia. Dos 60 millóns despois de 3 anos todavía non temos noticias. Pero volve, como non, o trato discriminatorio cas cidades de Vigo e de Pontevedra. Por iso, unha das nosas enmendas propón a actualización destes convenios chegando o do Concello de Vigo a 6,5 millóns de euros e o de Pontevedra a 3,25 millóns, unha demanda xusta que vostedes deberían de atender. Falaban tamén de actividades na sede de Vigo, de que dinamizan as sedes de Vigo e Pontevedra. Onde están as actividades na sede de Vigo? Xa nos gustaría coñecer o calendario de actividades que fixeron ou que van facer vostedes na sede da Deputación en Vigo, cando continuamente co anterior goberno non había semana que non houvese actividades culturais, lúdicas, de lecer, que atraían a centos de persoas. Este ano, nada de nada. Balaídos sede do Mundial, grazas ao alcalde Abel Caballero, se fora por vostedes ou polo expresidente Louzán, non sería nunca. Por eso, tamén unha enmenda que presentamos para garantir que Balaídos poida seguir sendo sede do Mundial de Fútbol. Falando de enmendas, vostedes van a votar aquí en contra de dedicar máis recursos á área de igualdade. Vostedes van a votar en contra de dedicar máis recursos á memoria histórica. Vostedes van a votar en contra de dedicar máis recursos a concellos como Vigo e Pontevedra. Señor Cubela, tamén estaba esperando de vostede unha explicación sobre a suba salarial da súa coordinadora de réxime interior no seu gabinete, pero vexo que este tema tampouco lles interesa e que non vou ter a sorte de que me contesten. En definitiva, como digo, un orzamento que crece, sí, pero non pola súa xestión, senón polas achegas do goberno de Pedro Sánchez. Rematou o seu tempo. Gracias, presidente. Moitas grazas. Pecha o turno de intervencións. Deputado
do Partido Popular, Jorge Cubela. Sí, a verdade é que para a alcaldesa de Redondela e alcalde de Gondomar ten que ser un auténtico aburrimento que o portavoz do Bloque defenda máis cartos para Pontevedra e a portavoz do PSOE para Vigo e non se acorde de citar a concellos como os seus, concellos de menos de 50.000 habitantes, concellos de menos de 20.000 habitantes, concellos de menos de 10.000 habitantes, concellos de menos de 2.000 habitantes, que o obxecto principal para o que a Lei de Bases do Réxime Local pois lle atribúe obxectivos ás diputacións. Miren, a propia Lei de Bases do Réxime Local é a que establece a obrigatoriedade, a obrigación de que as diputacións provinciais do Estado aproben e elaboren e doten de recursos suficientes nos seus orzamentos de plans de cooperación que valgan para cubrir os obxectivos da Diputación naqueles concellos que, para as súas competencias municipais, poidan atribuírse iniciativas, medidas e financiamento. Son os gobernos provinciais, a través da súa autonomía, os que deciden con obxectivos e con criterios políticos esas cantidades. Señora Iglesias, é que a verdade é que este pleno me puxo todo a tiro. Vamos a ver. Como pode dicir que vota de menos esos 60 millóns de euros que pedía o Partido Popular na oposición e que agora non se lles ve o pelo? Vostede sume o que lle dixen antes. Vostedes deixaron o goberno da Diputación fai 2 anos cun plan concellos dotado de 41 millóns de euros. Foi o único instrumento de cooperación, non houbo ningún máis, destinado aos concellos de menos de 50.000 habitantes. Sabe canto suman só 2 plans que de forma ordinaria e periódica van a saír por 3º ano consecutivo no ano 26? Digo, o Plan Máis Provincia con 50 millóns e o Plan de Infraestructuras Deportivas, que se reparte prácticamente cos mesmos criterios que o Plan Máis Provincia, dotado con 8 millóns. Sálenme as contas. 58 millóns de euros. 17 millóns de euros máis en plans obxectivos de cooperación destinados aos municipios da provincia baixo un goberno do Partido Popular presidido por Luís López en comparación cun goberno bipartito conformado polo BNG de Pontevedra e o Partido Socialista de Vigo, porque hoxe demostran que non representaban a ninguén máis, que deixou este goberno con 41 millóns de euros exclusivamente. Non só iso, é que vostedes cando chegaron, o primeiro que fixeron foi abandonar aos veciños e as veciñas da provincia. Eliminaron calquer tipo de vestixio, axuda ou colaboración coas traídas de aguas privadas, coas comunidades de usuarios de augas, que se suman por miles na provincia. En 8 anos non foron capaces de aprobar ningunha línea. Eliminaron as anteriores. Tamén as axudas ás asociacións de veciños. Non houbo unha soa línea en concurrencia competitiva coa que as asociacións de veciños dos povos, das vilas, das aldeas da nosa provincia poideran beneficiarse. Tampouco as asociacións de mulleres rurais que se integran dentro do Plan de Acción Comunitaria. Non só iso, en materia cultural, unha liña que estaba totalmente conservada, obxectivizada, totalmente consensuada polo movimento asociativo cultural, como foi a liña para adquirir instrumentos e renovar o vestiario das asociacións culturais tradicionais da nosa provincia. Foi o primeiro que está facendo este goberno. Recuperar o apoio a asociacións, a comunidades de usuarios de augas, ás mulleres rurais, ás bandas de música, ás asociacións tradicionais de música. En fin, para sectarios falando de igualdade, señora Iglesias e señor Mosquera, é moi feo o que fixeron esta mañán non acudindo á presentación que estaban invitados da campaña do 25N da Diputación. Sí que lle aseguro que se nós estuveramos na oposición e nos tiveran invitado, teríamos ido. Mais nada, presidente, que se me acabou o tempo. Moitas grazas. Eu, pola miña parte, unhos matices, que máis alá das cifras tamén explicadas polo voceiro do Partido Popular. A min se me pasa e me advirten, porque nunha exposición pode haber imprecisións, pois enmendarías ou, en todo caso, non volvería a
reiteralas. E aquí, na intervención da voceira do Grupo Socialista, hai dúas cuestións que facían mención. Unha delas era a execución orzamentaria, que era ridícula. Eu, só con exemplos gráficos, ao mellor se me pode chegar a entender. A Diputación que fai un importante esforzo para os concellos, e son os concellos os que teñen que executar. Cítolle dous exemplos, que seguramente que o vai entender. Sabe que, grazas ao traballo da vicepresidenta Luisa, Vigo pudo rescatar 6 millóns de euros que non se iban executar. Esos 6 millóns de euros que logo se conseguiu que fose en accións, actuacións en beneficio dos vigueses e viguesas, claro, eso nos penaliza na nosa execución, nese porcentaxe do que fala. Pero vamos a un caso máis recente. A Diputación destina 5 millóns de euros para a piscina de Teis, o 70% do orzamento. Ainda estamos esperando para asinar o convenio, pero é que, mentras non executa eses 5 millóns de euros, nos penaliza a nós o grado de execución orzamentario da Diputación. Eso poño o exemplo de Vigo, pero é aplicable aos 61 concellos da provincia. E eu tamén creo que unha declaración interesante que vostede acaba de recoñecer tácitamente que o Concello de Vigo lle regalou a un banco 12 millóns de euros. Iso é unha afirmación dun calibre, e creo que xa se comentou aquí nun pleno. Vostede acaba de decir que o Concello de Vigo lle regalou, os vigueses lle regalaron 12 millóns de euros a un banco. Digo que fai esa afirmación aplicando un xilosín. Se afirma vostede se afirma que a Diputación lle regalou diñeiro da provincia a un banco por comprar o Teatro Cine Fraga, como se chama ou como se define que Zona Franca, presidida polo alcalde Abel Caballero, lle comprou no ano 2020 un edificio á banca por 12 millóns de euros? Eso como se chama? A ver, como se chama? É dicir, vostedes recoñeceu que lle regalaron 12 millóns de euros dos vigueses á banca. Así que eu creo que nesto é unha afirmación que xa veu a realizar. E logo, no tema das cidades, estáse investindo máis que nunca en Vigo e en Pontevedra. Estánse destinando máis recursos ca nunca pos 59 concellos de menos de 50.000 habitantes. Non somos a Diputación nin de só dúas cidades, nin de só 59 concellos. Somos a Diputación de toda a provincia de Pontevedra, dos 61 concellos da provincia. E isto é o que recolle estes orzamentos que, en base ao mellor ao que podía ser a coherencia e deixar os posicionamentos políticos e ideolóxicos, deberían de votar a favor. Vamos, entón, a someter a votación o único punto deste pleno extraordinario, que é a aprobación inicial do orzamento da Diputación Provincial para o exercicio 2026. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado por unha maioría de 14 votos. Remata, entón, este pleno extraordinario. Moitísimas grazas e quedamos emprazados para o de final de mes o ordinario. Bo día.